O pasado mariñeiro da Pobra fai que todas as familias estean vinculadas dun ou doutro xeito co mar. Tanto é así que as casas albergan un inxente patrimonio histórico en forma de fotografías que o Concello trata agora de recompilar. Rebuscar nos caixóns, nos álbumes, non só fotos antigas, senón fotos tamén que sexan un pouco máis contemporáneas, porque que familia da Pobra non ten alguén que se dedicase ao mar, pois un home que traballou na mercante, nas parejas, que dormiu nun coi, mulleres que se dedicaron á conserva, que se dedican aínda a día de hoxe, eses cambios, todas esas imaxes, o que queremos é, como comentaba Charo, digitalizalas e facer unha exposición o máis ampla posible para que toda a xente que a visiten se queden con esa idea da importancia que tivo o mar na Pobra ao longo dos anos. Contan para este fin coa colaboración do estudo fotográfico Ríos, quen se encargará de digitalizar as fotografías aportadas polos veciños para crear un arquivo digital do que sairá a mostra elaborada co gallo da Semana do Mar. Para iso, o que vamos a contar con un estudio fotográfico, co estudio Ríos, non? Que vai recoller pois todas as mostras, todas as fotos que se leven ao seu local, ao seu comercio, coa idea de digitalizalas e logo convertilas en papel para facer esa exposición. Os interesados en colaborar poden achegar as súas fotografías a Fotorríos ata o día 8 de xullo. A partir do día 15 a exposición poderá visitarse na Casa Mariñeira da Pobra.